Ola a todos, benvidos a este tutorial no que falarei de Stellarium, que este software que instalei no ordenador. É un software gratuito deseñado para que poida funcionar tanto en Linux no Ubuntu, como é no caso dos ordenadores dos nosos alumnos, como no Windows, que estou agora traballando con el, ou como Mac. Stellarium o que nos permite ter pois un Stellarium na casa. Ahora mismo teño aquí configurada pois unha paisaxe nevada na que se eu deslizo co meu rato e arrastro pinchando sobre a imaxe vou vendo os puntos cardinais, sur, leste, norte, oeste, etc. E mesmamente podo facer o mesmo co cursor do dereita a esquerda ou arriba e abaixo co cursor, ou se pincho co rato sobre un dos puntos e o deslizo o rato cara arriba ou cara abaixo, podo ter unha visión pois cóncava ou convexa, ou se uso o scroll do rato a rodiña que ten, podo alonxarme ou achegarme. E se pincho aquí, podo conseguir unha visión cóncava ou convexa, é dicir, un ollo de peixe. Con este programa podemos facer un montón de cousas, unha delas é a escoller a escolla da nosa ubicación. Agora mesmo pois está en España, pero vamos a decirlle que busque a Coruña, que é onde estou eu. Ou podemos coller pois ver o ceo dende calquera das ubicacións que nos dá. Evidentemente, podemos tamén clicar no mapa para escoller o punto ou incluso colocarnos a latitude e longitude. Podemos ir vendo como en cada un dos puntos vai variando pois o ceo nocturno. Neste caso vou buscar Coruña, que sí que está, ben, perfecto. Escollo aí, ben. E incluso podríamos decirlle que escolla a Coruña como predeterminado. Vou decir que estamos a 0 metros, que é o nivel do mar, e que me use como predeterminado. Incluso podría ver o ceo dende outro punto, como podría ser a Lúa. Aí está. É dicir, isto sería o ceo que veríamos da Lúa. Podemos ver aquí a Terra, evidentemente, en da Lúa poderíamos ver a Terra. Aquí está, aquí estamos nos. Alónxome, co scroll, etcétera. Ou podría escoller outra ubicación, como Venus. Venus pues, sería de día, ou Mercurio, etcétera. Vou voltar a Terra. Por tanto, poderíamos escoller calquera dos planetas ou incluso os seus satélites. Volvemos. Terra. Vale. Vemos que ahora mesmo na Coruña pues estaríase poñendo sol, que efectivamente ahora, máis ou menos, estamos a día 2 de febreiro, non lo indica aquí, e a que hora, pues as 16:30, casi 30.